Perdón, dación de cuentas, decretos do 3 do 10 do 22 e do 23 do 10 do 22. E logo Raúl se pregunta a Sofía. Grazas. Ben, bueno, parece ser que empezamos a ter problemas cas cornisas dos edificios. Está vallado o edificio Malgariños, non? E hai un problema co edificio, co tellado do edificio en frente da Igrexa Bella, onde estaba o Flamingo. Todo ese edificio, ese tellado, está nunha situación un pouco perigosa. Non sei se ten Mandamos o constancia o Concello. Onte foi ali ao Magariños, que efectivamente que eran uns ladrillos, xa veu o xo paisano. Sí, claro, pero digo, bueno, non sei cales son as inspeccións que se fan, pero vamos cara ao inverno e o mellor pode haber algún máis. Pero o do Flamingo, ese sí, o tellado está nunhas condicións perigosas. Bueno, empezábamos o pleno co tema do asilo. Non sei se hai máis documentación, se hai máis información que nos poida trasladar. O tema da biblioteca, os usuarios din que non se respetan os horarios, porque hai usuarios que chegan e non está aberta, ou entón hai serias queixas tanto do tema dos horarios como do préstamo e a devolución dos libros, obviamente, e da sala de estudo. É unha sala que non cumple cas condicións tanto de luz como de ruído, como de todo. A ubicación penso que non é a máis axeitada para unha aula de estudio, como nos trasladan os usuarios. Non sei se teñen xa algunha decisión adoptada con respecto ao campo de fútbol da Uceira para cambiar. Vamos a ver se o damos feito obra en decembro, aproveitando o parón. Podese reciclar o actual para outro... 200.000 euros. Diso... O actual, digo, porque como hai... Para outro campo, o que está por detrás, porque hai saturación de... Non, pero pode ser reciclar, sabes, porque son os bordes, pero para campo non, porque habría que facer un... É que se o poñemos sobre a terra é como si nada. Non sei, é unha suxerencia que se traslada por la saturación que teñen. Bueno, o tema das inundacións cando chove nas rúas donde había, na avenida do Balneario, na avenida do Parque, a obra que se fixo nova e un día que choveu, aquilo estaba todo desbordado, todo para fora e vai directamente por río. Bueno, despois chamounos a atención que nestos decretos que nos enviaron hai un montón de demandas ao Concello. Non sei se hai algún... É normal? Bueno, chamou a atención porque eran moitas. Non, é normal. De que tipo? De caídas, de non sei que? No decreto. Sí. Os motivos non nos pon. Non, pero é bastante normal. Hai 6 aquí, os motivos non nos pon, non sei. Bueno, e despois, os rogos de todos os plenos as anteriores, o tema da Nacional 541 polo tema de seguridade, accesos... Xa che podo lle pasar si quero o proxecto, despois... Pois agradecería, porque, bueno, é urxente que se tomen medidas para que non suceda nada. O tema da Alameda, o escalón que adopten algún tipo de seguridade para que os nenos non teñan tanto risco. Sí, ali cando salen os coches, non sabes? Sí, aí que os rapaces o subirse aí... Soldarlle algo... Como? Soldarlle algo, pero queda tan mal... Ou subirlle a valla, ou... porque os rapaces, pois, son rapaces. Ben, e por último xa, con respecto ao tema da recollida do lixo, da reciclaxe, bueno, pareceme que unha vez que se acepta a subida da taxa que nos manda a Diputación, tamén podería facerse cargo das queixas que lle trasladamos, que vostedes din que lle trasladan, porque a recollida do lixo é moi mellorable. A do lixo? En xeral, bueno, a do lixo, a dos voluminosos, a do reciclaxe... Nos voluminosos, Sofía, temos un problema grande.
Claro, pero claro, a imaxen que damos e o exemplo que damos, pois hai que melloralo. Eu traslado o rogo da cidadanía. As medidas correspondenlle a vostedes. Que cando chamamos, a verdad que van recoller enseguida. Que pasa que se a xente chamara xa recollían, daste conta. Claro. Pero pasa de todo e... Pero bueno, xa non fai falta ir moi longe, quero decir, temos aquí ao lado... Vamos, é espectacular, continuamente. Na Plaza da Mina, sí. Exacto, continuamente. Entón, bueno, e por último, como sempre, preguntarlle se se iniciou o expediente para a retirada da medalla de ouro a Franco. Non. Nada máis, moitas grazas. Vale, vou moi rápido, alcalde. Das que fixemos no pleno de 3 semanas, vou repetir 3 ou 4, vale, que xa coñece, e despois as outras son novas. É dicir, das anteriores, sigue a páxina web en mantemento. Está en mantemento, sí. Pero é que, claro, leva así dende... A portada está en mantemento, podes acceder por portas traseiras, pero a portada está en mantemento. E calquer usuario inicialmente o que vai é a portada. Claro, foron 14 ou 15.000 euros que se pagaron xa hai uns meses. Hoxe que toca da Rúa Ourense, alcalde, como é? Porque xa oímos de todo. Que vai pasar ca Rúa Ourense? Hoxe, entonces, parte dos cartos desa modificación eran para o convenio, e iso que implica? Eso implica que se vai empezar cando dixo. Cando dixo, cando? Porque primeiro dixo que se facía no seguinte mandato, iba a ser no 21, iba a ser... Antes das eleccións está comenzada e non sei se rematada, pero comenzada sí. Hoxe quedámonos con eso logo. Vale. De acordo. Os postes, Curros Enríquez, os postes de Fenosa, de Curros Enríquez e de Aguisar, hai alguna novidade? O de, como é? O de Fenosa penso que xa está, non? Cal de Fenosa? De Fenosa son os dous, Curros Enríquez e Aguisar. Non, hai un de teléfonos. O de Curros Enríquez? Daste conta que hai un de Madeira e outro. O de Fenosa prácticamente está. Ben. E o de Telefónica, bueno, andamos tamén encima. Ben. E os de Aguisar, pois, mandouselle, creo que non lle acabou o plazo para... Estuvo outro día o paisano Benito arriba con Sergio e creo que lle faltaban uns días para cumplir o prazo. Vale, perfecto. O tema do saneamento de Bagarelas, hai unha novidade? Eso está nos planes Temos que chamar a Diputación, porque a verdade... Pero nos planes provinciais para o 22 ou para o 23? Para o 22. Bueno, pois xa vai xustiño. Non, é unha obra de nada, daste conta. Non, a obra non é moi grande, pero bueno, estamos en novembro, É dicir, despois... Pero bueno, temos que mirar porque a verdade, vamos... Alcalde, este a título interno, quedou en que nos decía as datas para os órganos colexiados do mes que ven, o que falamos sempre. As que quedamos. As que quedamos son o 16, o 23 e o 30. Si vos parece ben, cambiamos o 30 po día 1. Pero o 16 tamén é feira. Bueno, o 16 é xunta de voceiros, non ten problema. Claro, a xunta de voceiros. Entón, o 30 cámbiase para o día 1. Vale, e poden ser a xunta de voceiros e a comisión a última hora da mañá e o pleno como sempre? Existe esa posibilidade? Non, sin problema. Sí, vale, pois entonces... que sería 16 a 23 xunta de voceiros e comisión ás 12 a 1 a hora que consideren e o pleno logo o día 1. Sí. Vale, pois con eso xa nos vale, perfecto. Vale, vou logo coas novas. Vamos a ver, nos decretos vimos que inicialmente se cesa a unha traballadora de orientación laboral, ou a dúas concretamente. Eso implica que o departamento estivo pechado, polo que, primeira pregunta, houbo que devolver 7.000 e pico euros de subvención. Vale, e por que se perden 7.000 e pico euros por ter o departamento pechado unha tempada e despois se contrata unha persoa? Por que non se fixo xa? É dicir, para non ter que devolver a subvención e que estuvera pechado o departamento. Foi a estrategia que marcaron os técnicos da casa. Estrategia dos técnicos, pero non hai ningún informe que avale. E os técnicos, outra pregunta, non hai ningún informe. De feito, cando se despide a estas persoas, un dos argumentos é que un dos técnicos di que non se poden contratar funcionarios interinos para postos que non estean na RPT. Son un dos argumentos que se dá para cesar a esas persoas que estaban contratadas como funcionarios interinos. E, curiosamente, a persoa que se contrata ahora contrátase como funcionaria interina. É un sinsentido. Saben que despois preguntaba, Sofía preguntaba polos reclamacións judiciais laborais, que hai moitas, pero casi vai haber máis. Se fan así as cousas, botan a unha persoa e diñen, non, é que non podemos contratar funcionarios interinos, e ao cabo dun mes contratan a outra para funcionaria interina, sin respetar o orden da lista. A verdade é que despois non é estrano que haxa reclamacións. Non o entendo. Se me poden explicar, hai algún informe que avale, pero que eu non entendo como un informe pode avalar unha cousa e a contraria. E despois, claro, imos ao xulgado e hai que pagar indemnizacións constantemente.
Falando tamén de política laboral, a excusa para privatizar o servizo de limpeza viaria é que non se poden contratar temporais pola nova legislación. E por que se pode para o conservatorio? Que está aquí un decreto firmado por vostede que inicia os trámites para a elaboración dunha lista dun traballador de contratación temporal para o conservatorio. Por que se pode nunhos servicios e en outros non? É que non podemos comulgar con rodas de muíño. É cunha empresa, non? É unha empresa. Non, aquí vaise facer unha lista de contratación temporal no Concello que está no decreto. Se fora unha empresa era outra cousa. Vaise facer para o Conservatorio unha lista de contratación de traballadores temporales para un posto concreto do Conservatorio, que é o que vostede utilizou sempre como argumento dicindo que non se pode facer. E por eso privatizouse, viu obligado a privatizar o servizo de limpeza viaria e pagar 16.000 e pico euros ao mes a unha empresa. Incomprensible, pero bueno, se eso é xestión, pois nada, seguiremos incorporando cartos do remanente e tiraremos con eles. Bueno, as axudas ás asociacións veciñais van un pouco tarde, non? É dicir, agora teñen moi pouco marcha, ou está falado con eles? Non, está a punto de salir publicado no... Claro, pero son de concorrencia competitiva, é dicir, agora teñen que presentar os proxectos e teñen que presentar as facturas e tal. Vale, é que vai un pouquiño... Estará seguramente esta semana. Está falado con eles están sobre aviso, que son importante para que teñan marxe de preparalo, vale. Se cada falta algún, non sei. Bueno, é importante que o seiban porque vai ser moi xusto todo. Había un debate aquí antes sobre a ubicación do centro de saúde. Eu teño unha pregunta, é dicir, vexo que se adquiriu nun procedimento chamado adquisición directa de bens, un solar, o cal está moi ben, ou unha parcela para a ubicación do viveiro de empresas. Genial. Por que non se pudo facer o mismo para o centro de saúde? O seu procedimento é o mismo, non? Propúsoselle. A quen se lle propuso? Escolleron a os Sergas. Os Sergas vostede... No, bueno, claro. No, vamos a ver. Por que non se decidiu aquí... A ver, a excusa de ir para a estación de autobuses é que era o sitio que era do Concello e que era o máis rápido, vale. Outras propostas que se fixaron tampouco eran do Concello. Pero é que, tendo a posibilidade de comprar, as posibilidades eran moitas máis. Entonces, non sei por que non se valorou esa posibilidade, pero bueno. Con respecto ao tema de decretos, que solicitamos acceso ao libro de decretos e se nos contestou que definíramos ben as datas, ímolos pedir desde 1 de xaneiro, pero xa o pasaremos por escrito. Pero quero decir que siguen pasando cousas raras nos decretos. O decreto 1494 e o 1495 que se nos pasaron son o mesmo. Ou está repetido, ou hai un decreto que se despistou e desduplicouse outro, pero mírenlo, porque despois resulta que vimos e faltan nos decretos, cousas que tiñamos que ver e curiosamente non vemos. Vale, iba a dar a queixa por o bache da traseira do asilo que levamos un ano e pico dicíndolle hasta que un veciño escachou o coche, subiu ás redes sociais e o día seguinte foron facer ali un parche que polo menos non hai un burato, pero estéticamente cando poidan deño unha voltiña porque os veciños non están satisfeitos. Home, están máis que antes, eso é verdad. Recibimos queixas polas inundacións da avenida do Balneario, non é porque non se avisara, pero o Balneario cada vez que chove podense facer ali campeonatos de piragüismo. Recibimos queixas, non sei se resolveron xa, pero é moi chamativo, por a iluminación do Parque dos Catro Camiños, porque se puxo a cuberta, pero a iluminación quedou por fora. E agora dentro de noite, dentro da cuberta, o sea, no que é o parque en sí, non hai luz, non se ve. Entón, miren por que, igual hai que poñer un par de focos ali. Això miramos. Vale. Dannos queixas que sei que xa falaron con vostede de algúns veciños por o tema das beirarrúas que hai indo pola avenida 25 de Xullo, enfrente onde está facendo a Mercadona, cara ao edificio Fraguas, dase conta, na marxe dereita, indo cara a Rotonda, hai unha acera moi estreitiña ali, que hai unha caída, e sei que xa falaron con vostede dos veciños e que xa se comprometeu a que o arranxaba, nos comentaron eso. E a última xa... Nin a noso, nin... Sí. Xa, pero se nadie lle di fomento non arranxa nada, habrá que lle pedir. No, está dito, pero bueno, a ver se nos fan caso. Se é así... Notificado está. Pero está presentado unha proposta, un proxecto, hai unha solicitud de eso. Sí. Vale, perfecto. Pois a ver. A última, esta pregunta porque non sei. Quen arranxou a esplanada da entrada do centro de saúde? O Concello ou a Xunta? Foi a Xunta, pois luciuse, porque agora ali piragüismo non, ali xa se pode facer natación directamente. Aquilo é unha piscina que enxanse moitísimo, arranxouse, puxose cemento e quedou peor do que estaba. Entonces, bueno, preguntaba, pois diríxanse aos Sergas, por favor, para que volva a arranxar, porque os veciños queixanse a menudo. Nada máis, gracias. Cando teñen previsto comenzar o inventario de bens municipais? Pois a ver se esta semana dirámoslo quitado. Está a secretaria nota o concurso. E cando prevén que este finalizado? Que plazo lle dan? Non sei, 2 meses, ponlle, ou 3, non? Digo, temos moito avanzado, que lle pode valer, sabes? Digo, se van a sacar o priego, está dicindo, non? Sí, claro. E canto pago o priego?
Bueno, pues non sei, hai que Non sabe. verlo. Hai que ver o que... É que non sei o que pode levar eso, Ricardo. Vale. No, bueno, Sabes, que... digo, sí, pero aparte de eso... Columpiaríame ahora, si che digo 2 meses, Vale. non lo sei. Aparte de eso, estaba pendiente os expedientes de investigación que falamos da ira que está detrás do Capri. Sí. Vale, eso non ten que ver co inventario. Do inventario se ve non vai estar, claramente, pero bueno, si se pode facer ao mesmo tempo ou de alguna maneira. Aí hai unha... Aparece xa como nosa, en algunha cousa. Aparece como público, eso dixámoslo xa cando foi a moción fai 2 anos. Aparece como público no catastro. Basicamente era sacar un anuncio para que... Non? Sí. Básicamente é facer un expediente de investigación para que se hai alguén que é propietario e que acredita que é propietario, porque no catastro está o nombre do concello. Si fora así, pues bueno, pues adoptar as medidas que sea, mandarlo pechar ou telo como é debido. Pero o que pasa é que non consta titularidade neste momento, nin é do concello nin é de ninguén. Nin é dele. Vale, concurso con Viacua, como está a cousa? Axudicouse xa a empresa? Onte abriron o tal, están requirindo aí unha documentación e non sei se 2 días ou 3, Vale. pero... Ainda non empezou entonces a contar o prazo de 5 meses para facer o prego, nin nada por estilo, non? Ainda non está axudicado. Non, está axudicado o estudio. Vale. Polo que estaban falando antes, o exceso de demandas ou a gran cantidade de demandas que presentan o Concello de Carballiño, tanto no tema laboral como no tema tamén de indemnizacións, non? Quedaron tamén de facer un concurso de abogados e procuradores. Como está o tema? Como está, Eugenio? Parado, non? Bueno. Está en trámite. Bueno, pregunteille no último pleno por as placas cos datos das terrazas. Recorda? Dixeron que, bueno, que eso, cando pasara o verao e tal. Teñen pensado algunha fecha para empezar a pollelas ou non? Para final, cando se soliciten, non? Ou hai que solicitar. Para o verao que ven? Non, ahora se solicita as de inverno, cando Sí. están solicitadas, Sí. e logo hai que poñer a placa para as dúas. Claro, vamos a ver. Nos decretos, claro, nos decretos deste mes non, do mes anterior, si viñan varias concesións de terrazas. En todas elas se facía constar que tiñan que ter a placa. Nas anteriores, non se fixo. Digo, vaise exixir ou vaise prolongar este prazo hasta o ano que ven? Vaise exixir. Pois, se se vai exixir, a pregunta é cando? Está en trámite. Sí, é cando? Tan pronto se lle vai confirmando a licencia das autorizacións de cada un. Vale. Se lle vai autorizando, vai ser entregado. Vale. Tamén preguntei no anterior pleno polo semáforo de Conde Vallellano. Como está o tema? Está en licitación. En licitación? Sí, fixo xa o proxecto Sergio, vale, e Ramón. En licitación, pero como de contrato, digo porque estuve mirando onte non estaba, o sea, polo menos non sei se Eugenia non está asumindo os contratos menores. Non é menor, é maior. Bueno. Está en licitación na base, na plataforma? Está Ramón, preguntamos ahora ao salir, oito. Sí, no, bueno, pero que eu mirei onte a plataforma e onte non estaba. Non estaba, bueno. Ben. O tema das pistas de tenis, que xa levamos preguntando desde setembro do 21, se non recordo mal. Tamén se nos dixo que había que esperar a que chovera. Ahora choveu dabondo, sí, hai charcos. Pero mandemos ir a mirar, a ver onde os había. Aí. E volveron. Vamos a ver. Volveron de ir mirar. Mira, cando me avisaste das Hai que grietas, mirar. subiron as grietas Sí. que miran, sí. E agora que pasa? O que queda é unha línea, É que a pero min- que non é grieta. A min estáme dicindo, Levantamos todo, vale. se volve a facer de novo. Estáme dicindo que se forman charcos, además que se forman máis charcos que antes, non? O outro día estuve con eles precisamente e lle dixen, agora que choveu, lle botar un vistazo e Ujú. Hai que ir, o xa bo día. Claro. O xa bo día. Non, digo, para ver si colle... Vale. Estáme dicindo que este día está cheo de charcos. Vale, digo, o sea, bo día para ir miralo e ver se se pode arreglar, se se pode exigir todavía a responsabilidade da empresa, porque xa co tempo que pasou, pois non sei. Teño que preguntar outra vez tamén polo expediente de honra de María Teresa Miras Portugal. Mirouse algo desde o pleno pasado que o recordara? Non se mirou nada. Bueno, isto é un rogo novo.
conviña mandar a alguén ao Parque Municipal para que faga unha inspección do estado das árbores, que parece que hai algunha que caeu, bueno, estes últimos temporales non lle son o millor, non? E tamén, xa falamos tamén no pleno deste tema, o tema do interventor. Pénsase facer algo? No seu caso, que se pensa facer para que este coberto convenientemente o servicio? Hai que traer un a tempo completo. Sí, bueno, pero pénsase facer. Non hai moitos, Ricardo? No, pasa como cos médicos, sí. Pasa como cos médicos, sí. Pero haberá que traer un. Xa, non, pero hai que encontralos, porque o barco e outro xa os teñen, xa os comparten, o de Barbadas igual, non sei, non é fácil, Bueno, e por último, para recordarlles que o 25 de novembro é o Día contra a Violencia de Xénero, que nos queda moi pouco tempo. Se queren a nosa colaboración para o comunicado, para o que sea, tenlo en conta. Vale, nada máis. Gracias. Levantamos a sesión.